Moi boas noites. Estamos nunha nova entrevista na Bañeira e estou moi emocionado. Por qué? Porque hoxe conseguimos traer un personaxe que leva comigo moitos anos. Quen é? Diredes quen é? Non vou perder máis tempo e vamos dicir que entre Super Mario. Por favor, pode entrar neste noso plató. Por favor, pode entrar. Boa noite. Eu creo que é o fontaneiro italiano máis internacional, bueno, o fontaneiro máis internacional, porque eu non coñezo así máis fontaneiros famosos. Que tal? Ben, bueno, decir antes de que o italiano era meu pai, que os seus son de nai gallega, bueno, agora vamos nos 80, houve moita fama co tema do xogo, A un nivel mundial, sí, bueno, agora xa teño unha idade e vim retirar aquí a Galicia, porque, bueno, busco a tranquilidade. Italia, Roma, vai moi bulliciosa, entón eu quixen buscar descanso aquí. Perfecto. Ahora, os que nos están vendo están dicindo este que estamos vendo non é Mario. Onde está a túa vestimenta, o teu bigote famoso, a túa gorra, KM? Como se dou este cambio radical na túa... Lógicamente, non quero que a xente perda encanto, cando te perda encanto o xogo, é atrezo, eu realmente non levo bigote, Nunca levaste bigote? Non, eso foi algo que fixemos porque eu era unha persoa moi tímida, entón o bigote e a miña vestimenta axudaba un pouco pois, a facer o videoxogo e a distintas partes. Certo, pero o bigote foi comparado como o bigote de Magnum, por exemplo, o bigote de Milo Pereira, por exemplo, é que estuvo no top 10 de bigotes mundiais, sí. Bueno, o meu bigote era pegado, Magnum coñecía eu, éramos amigos, viña moito de Italia, ali, onde vivía eu. Pena que soltaras nós. Bueno, sí, malo meterse con Chuck, tamén coñecido meu, malo meterse con ele porque se sabe como era Chuck, pero o bigote de Magnum tamén era... Sí, era un bigote moi ben posto porque, bueno, os efectos especiales estaban alta na época, bueno, ben, pero tamén era trezo. Bueno, e agora que se preguntaba, hostia, es un gol. Ah, sí, pasó ali, hostia. Sí, señor. Hostia, había tempo que non o vía. Dirá, eu tenho na taberna de Rafael. Sí, vale. Non vou a ver. Joder. Curioso, iba rápido, ¿eh? Quen falou do manchón e nada? No, debe ter apuro. Bueno, pero non nos desviemos do tema. Non podemos desviar do tema. Sei que non levas ben de que o teu irmán Luigi salte máis que ti. Por que salta máis que ti? É un poquinho máis grande, pero a maior altitud non é menos o que salta cara arriba. Unha a idade. O Luigi é 6 anos, máis novo que a min, ten outra axilidade, eu teño unha dieta máis calórica, teño que manter, vivía a miña imaxe, entón ese condiño que me caracteriza tiñen que manter. Como Santiago Segura mantén a Torrente, eu tiña que manter o Super Mario. Obrigado, Nintendo obrigado a manter ese... Sí. Curioso. Moitísimas veces. Eu tiño pasado épocas de comer hamburguesas 3 veces ao día. Calórica, dieta calórica. Tío, sushi e esas cousas, no. Comidas sanas, se metía comidas sanas, tiña que meter calorías. Calorías. Pero despois nos vídeos que grababas, que eso queimabas perfectamente. Claro que sí, no, pero chegar a casa que un dietista propio. Sí, como era esa persona? Bueno, era unha persona que facía que mandaba a Nintendo, lógicamente. Era un amigo meu, pero obligábame a comer. Bueno, non que lle quere. É o seu traballo. Bueno, ahora, bueno, non sei se vedes en pantalla, temos un número de teléfono por sacar o que queredes chamar, cando queirades, os espectadores. No, dinos que hai un problema técnico, non se pode chamar. Non sei que pasa. Arranxar isto rápido, a ver se arranxamos isto rápido. Vimos a Mario en coches, vimos a Mario xogando fútbol, xogando baloncesto, xogando hockey, non sei se vimos a Mario. Eu creo que vimos a Mario de todas as formas
entonces todos os xogadores que están mirando estos din que vai ser fácil? O próximo vai ser o Mario Kart y Lanas. E lanas. Kart y Lanas. Un xogo de palabras, Mario Kart y Lanas. É un xogo que, bueno, ten como diario o Pico Sacro, que é un importante torneo de carriladas, ¿sí? De carriladas. Ti confeccionas a túa carrilada, danse un presuposto ao principio da partida, e vas gañando partidas, vas gañando cartos, entón vas confeccionando a túa carrilada e cando chegas a perfección, gañas o xogo. Sí, señor, a ver, como son os premios? Aí, bueno, primeiro non sei que é unha cena con culpadas, non sei se bueno, podes explicar, non podes avanzar, eu non podes avanzar nada, non sei se Non debería, pero non creo que, bueno, eu creo que isto é vale po xogo, non creo que vai ser nada. O primeiro premio, son típicos premios, o primeiro premio 1000 euros, o segundo premio 3.300 euros, bueno, e o primeiro premio son 1000 euros, un queixo e un capón. O segundo premio son 200 euros e un queixo, e o terceiro premio é un capón. Está ben. Son premios Para os xogadores sinto que estén insistindo no xogador, porque son os vosos consumidores, que se van a topar de non? Porque no Mario Kart vimos que se tiraban obxectos, neste Kart e Landas, que se vai a topar de non? Como non dirás? Insultos. Vai directamente entón un xogo infantil? Sí, a partir de agora está catalogado como xogo para a partir de 18 anos. A ver, infantil. O Mario Kart foi para todas as idades, por suposto. Exactamente. Pero Ahora está limitado a edad. Digamos, ¿Sí? idade, bueno, é un Mario Kart y Lanas Junior, que ven sin insultos, e ven con, bueno, todo o que pode ser agarres a deportividade. Este o Kart y Lanas, para máis de 18 anos, ven así moi distendido. Entón, ti podes dende, bueno, igual o que lle interesa o público, público, non, non? pero é un pouco, podemos comparar con un pouco co San Andreas. O saben, o psicodelia, sabe? Entón, sí que pode haber, si pode sair do coche, agredir aos compañeiros que conducen contigo, insultalos, facer xertos inmorais como poden ser, bueno, corte de manga, veneta, ou como quieran chamar. Para mí, como consumidor dos Marios, é unha aposta arriscada. Sacar un mismo xogo dividido en dúas partes. Sí. É dicir, dous discos diferentes. No, pero Nintendo fixo eso porque quería abarcar as dúas partes do mercado. Non? Porque eu creo que tanto o público infantil como o público adulto quixeran acceder a ese xogo por igual. A ver, ninguén está libre que un neno de 10 anos cumpre un xogo para rapazes de 18, obviamente, pero creo que aí xa era onde os pais entran nada. E agora, despois esta novidade, porque isto xa queda marcado como oficialmente, a princesa. A princesa Peach, bueno, Peach ahora... Peach, ¿qué pasa con Peach? ¿Pero qué pasa con Peach? A ver, non na tele, pero que teña máis cuidado. Peach ahora pasa a chamarse Peachy. Como un pájaro de Heidi. Peach. Chámame Peach. O paso de Que pasa ca princesa? Porque sempre o mesmo, porque acolle sempre o Bowser, que non sei se... A ver, que pasa? Que estamos en tempos en época de cambio. Peach ahora pasa a ser unha poligonera. Rubia. Sí. Con minifalda, leggings, alentadores, chaqueta torera, que se pasa os fines de semana cos trujis nos polígonos escoitando bacalao. Entón ti, a función de Peach no xogo é que ti os salves ca túa carrilana, e non co teu coche tunela. Isto vai ser como dixes ti, non vai ser dedicado solo ás carreiras de coche, non. Vai ver... Parte hai un toque de sociedade moderna. Bueno, moderna non, contemporánea. Claro. Por exemplo, non só entonces, según entendín, podes tirar desde o monte. É un xogo bastante liso, é un xogo bastante liso. Os escenarios non teñen acabado. Podes lanzar pedras, o resto podes lanzar... Sí, sin problema. É como a vida mesmo. E non só eso, non que podes te baixar co coche e dicirle, eso. E outro, que te pode dicir depois de eso? Se xogas en niño, se... É verdad, é verdad. Se xogas ca máquina, non. Sí, máis que temos o multixogador online. Como vai, cantos xogadores poden ao mesmo tempo? Agora mesmo, se non recordo mal, eu creo que 6 ou 8. Pero... Xogadores tenéis? Sí, eu creo que sí. Disminuir, porque o anterior eran 12, pero é que o conflicto aquí é maior.
Que, bueno, claro, temos que ter en conta que o público máis dirixido diminúese considerablemente, porque insoportable, por eso. entón, a ver, parece unha proposta moi arriscada, pero curiosa, curiosa. Sí, Nintendo sacar fan. Eu agora só, é que non é que me pega a risa, é que gústame que a xente innove, además, con un personaxe tan coñecido como a ti. E para rematar, porque agora a xente está preguntando, a mí non se me parece a Mario, non se me parece, da igual. Alá, normal, estamos falando de que Mario é ficción. Comprendería completamente, non é algo... Mario é ficción. Sí, exactamente. Hai que partir da base de que Mario é ficción. É ficción. Non estamos falando de un personaxe que representa este actor. A próxima aventura de Mario que non sei de coches, porque todos estamos esperando por salir un Mario Galaxy, un Mario Galaxy 2, e agora podemos... A ver, igual é algo que non debería dicir, pero... non queremos tampouco presionando, non Vai queremos... sair o Mario Skate. Skate. Mario Skate. Estaban pensando, bueno, unha idea aí que era chamase Mario Fluid. Viaxaban en froitas voadoras, e logo outro camiño a seguir era un Mario educativo. Un Mario, un Mario que te explicase a Newton, vamos a multiplicar, literatura... Pero perdón, pero non era precisamente ainda que chegar a miña pregunta. Todos coñecemos o Mario 64, isto é unha obra de arte. Entón creo que Nintendo quería volver a imitar, plaxear este Mario 64, non sei, é unha aventura similar, ou era só rumores? A ver, según tengo entendido, sí, é correcto, é verdad. Tiñan pensado facer algo así, pero en plan un pouco misturando, a ver, non quero dicir isto que o vayan a facer. Non, a min é a impresión que non van a facer, sería, non é non van a facer, porque ao mellor fan non. Vale. Sería unha especie de Mario misturado con Zelda e Pokémon. Sería algo en plan aventureiro, pero a mesma vez que tire de ti para seguir xogando. Non vemos un Nintendo bastante arriscado logo para o futuro, non? Arriscado non, é que chega un punto no que se fixeron tantas cousas que a única maneira é facer un certo de mistura de xogos, porque é difícil innovar neste sentido. É moi complicado, todos os xogadores o podemos saber, é moi difícil. Pois eu, por min, podemos deixar aquí a entrevista depois destas noticias que nos acaba de dar, novidades. Por outro lado, é que todos os xogadores esperábamos. Así que un placer de verdade, coñézote, consumo os teus videoxogos desde fai anos e anos e anos. De verdade, un placer que estuveras aquí con nós. Así que despedímonos desta nova entrega de Entrevista na Maneira. Ata logo. Un saludo.